Vimos ya a Yago Pico, muy buenas tardes. ¿Qué tal? ¿Qué tal? ¿Cómo estamos? Dani Madoy, que entendemos que era Kevin antes con esa máscara, ¿no? Era. Compañeros da Liga dos Cantantes Extraordinarios, un miembro del jurado, pues unha concursante. Que hoxe, non é hoxe. Que hoxe, non sei. Xa noite. As 12:30. As 12:30, exactamente. A Liga dos Cantantes. Estamos vendo tamén Madoy. Esto foi na gala da semana pasada, verdade? Esta foi a gala número 2. Ah, e foi na que gañaste. Sí, na que gañou, exactamente. Claro, mellor poñer as imaxes de cando gañaste. Home, claro, por suposto. Non sei se nos podes adiantar algo do que vai a pasar hoxe. Uf, hoxe vai haber un programón, probablemente dos mellores. Dixer, che non diga non sei que. Sí, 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 está metal, estou nervioso a ver o que podo dicir. Non sabes o que podo dicir, claro. Eu como solto todo, son perigosos. Non podes dicir a mí que eu teño sigilo sacramental. Ai, efectivamente, non vou soltar todo. Non, pois hoxe, mira, por exemplo, os padriños van a facer unha bachata espectacular cunha madriña de ouro que non se pode saber quen é. Eso non se pode dicir. Pero bueno, se indagades un pouco, igual o descubrides. E se non, ás 10:30, aí hai que estar atentos, nada. A semana pasada sorprende moito que a madriña de ouro era Fátima Pego e eu creo que sí que podo adiantar algo, que esta noite Cristina Eiro, non sei se podo dicir o que vai interpretar, creo que sí, unha canción do grupo, bueno, do grupo do que todo mundo fala agora mesmo, La Oreja de Van Gogh. La Oreja de Van Gogh, vai moi ben. Pois que pensades como músicos, productores, gente da música, o que está pasando aí con La Oreja de Van Gogh, non sei se o saben, pero a primeira cantante, Maya Montero, ahora parece que vai volver, pero a cantante actual, que le va a baixar de 6 ou 7 anos, pois tamén enfadouse, como vedes? Eu creo que a industria musical é un campo moi complicado no que desenvolverse. E para poñer un exemplo a todo o mundo, imaginadevos que Freddie Mercury está vivo cantando con Queen, o de We Are The Champions e todo o rollo. E logo me chaban a min para sustituílo porque el ten problemas psicolóxicos ou que se xa. E contas 15 ou 20 anos. E contas 20 anos. O sea, máis que ele, imagínate. Incluso. Original, que en este caso, ¿no? O membro original sempre vai a ser o primeiro que fixo eso e vai a ser a referencia. Polo cal, se vai a volver, imagino. Claro, pero que iso non o sabemos. A ver, relaciónase, non se sabe. E este rumores, a ver, por si alguén non coñece do que estamos a falar, La Oreja de Van Gogh, un grupo español tremendamente coñecido, tiña unha cantante que é a Maya Montero, que deixa o grupo, deixa incluso a música durante moitos anos e comezan con Leire, unha nova cantante de 16 anos. E onte, foi onte pola mañan. Onto, xa non recordo. O grupo, un comunicado, no que di que Leire xa non vai cantar no grupo. Non di que vai a volver a Maya, pero sí que é certo que os rumores da volta da Maya, pois ao grupo La Oreja de Van Gogh comezaron o pasado 21 de xullo, cando ela reaparecía no estadio Santiago Bernabéu cantando Rosas con Karol G. Que ela escoitou de que sí, que iban a dicir que non volvía a cantar. Entón, fixo ben, dicir, retirada a tempo. É que aquí é todo moi ventaxista, porque claro, o público pide a Maya, claro. E eu ainda así, porque é primeiro que efectivamente. O público manda. E ainda así, non creo que a banda quisera votala. Que pasa? Que toda a presión que se xera na sociedade e demais, incluso para ela mesma, xa te sintes que non que sobras. Pero vos credes iso de verdade? Pero unha banda ten que facer o que queira a banda ou unha banda ten que facer o que queira o público? Se non houbera cartos polo medio, todo o mundo cambiaría. Entón, claro, todo depende. De que prefires ganar un millón ou ano ou seis? Pero vos credes que todos os seguidores de La Oreja de Van Gogh... Hay que pagar as facturas. Pero vos credes que todos os seguidores de La Oreja de Van Gogh queren que volva a Maya Montero? Porque nos temos compañeros na redacción que son seguidores deste grupo e que ven que é unha faena, por decirlo finalmente, que lle están facendo Leire. É unha faena moi grande. E tamén como comunicaron que deixaba o grupo, non? Mediante unha mensaxe de Instagram despois de 17 anos de Leire no grupo como vocalista. Sí que é verdade que se podía, se se vai facer ao final, facer de outra maneira. Sí, tamén, seguramente. É verdade. Seguramente. De feito, estamos vendo e agora entendemos o significado das vaguas de Leire cantando Rosas no seu último concerto. Xa coñecía un pouco... É que é moi difícil levar 17 anos e que te sigas chamando a nova. Pero incluso compañeros dixeron que non estaban de acordo. Músicos, compañeros dela, que non estaban de acordo deste cambio que era... Pode ser, aí xa non sei as cousas personales. Eu só sei que o campo de cultivo da industria, pouco a pouco, co tempo xa che leva non a decir, oye, mira, hasta aquí marchaste. Pero o tempo e... Ahora, a promoción é brutal, eh? Vaste sentindo fora. E ao final, incluso, xa sales ti, sin que ninguén te diga nada. Digo que a promoción é gratuita e brutal. Hombre, a promoción é descomunal. É que é descomunal. E toda a industria, todos os managers, toda a xente que hai por detrás, todo o mundo sabe. Entón, claro, ao final, se iso se dá, todo o mundo multiplica as ganancias. As ganancias. E non a banda, sino todo o ecosistema. E non hai que olvidar que en breve van celebrar un aniversario desta banda. A xente xa especula se vai ser a Maya Montero, se van ser as dúas. Si, no caso de ser a Maya Montero, van interpretar temas que se
compuxeron durante a época de Leire. Sí. Todo isto vai facer que estemos falando de La Oreja de Van Gogh. Totalmente. Durante longo tempo. Pero hoxe na Liga dos Cantantes iba a ver algo de La Oreja de Van Gogh, ¿no? Sí, sí, Cristina Iró, ¿no? Va a interpretar un tema, ¿no? E cal vai cantar, vamos a ver, ¿o no? Cuídate. Cuídate. Sí. Sí. Ten temazos, La Oreja de Van Gogh. Esa, sí. Temazos teñe, ¿eh? Sí, sí. Espectacular, sí. Gran grupo. A mí nunca me encantó, pero oye, no, no, les vaya no, muy bien a todos, ¿eh? Os que están y os que no están. Sí.